Presento-vos a miña compañeira de hoxe. Aquí está a miña amiga Forfusión. Aquí, cerca de Cafayate, existe un lugar que se chama Quebrada das Conchas e Garganta del Diablo, que para facer senderismo é un sitio precioso, ou polo menos as fotos parecen. Pódese facer con excursión. Eu decidín alquilar unha bici e ir en bus, que aquí podes levar a bici no bus. Son 46 km, entonces a miña idea é ir en bus, facer a ruta e volver en bici. Esta é a Garganta del Diablo. Wow, mira, por aí se entra. É unha pena que non se aprecie ben o color, pero é impresionante. O que pasa é que hai un montón de xente, pero bueno, a maior parte da xente queda aí porque aí hai que escalar como unha mini parede e a xente maior xa non dá subido e outra moita nos anima. Entonces para aquí xa podemos ver que non hai casi nadie. Outra vez abaixo. O meu consello é suba hasta arriba de todo, porque arriba non hai nadie e aquí abaixo está plagado de xente. E o consello número 2 é traer zapatos que agarren. Non vir en sandalias, en chancletas, en mono. Non, porque unha vas a ensuciar, porque vas a ter que arrastrar, sobre todo para baixar. Eso é o número 1. E número 2, se queres subir arriba, hai sitios que resbalan bastante, así que ben calzado. Merece muchísima pena vir, sea con excursión, sea como sea, vente. E é unha pena que non teña un móvil que grave ben ou unha cámara, porque é moito máis rojo do que se ve aquí na pantalla. Mira, wow. Nada, quedan 46 km. Solo uns 100 metros do que acabamos de ver temos o anfiteatro, que é algo moi parecido pero xa máis accesible. É así como unha pequena gruta, debe chegar só aí hasta onde se ve esa xente, pero impresionante. Non hai arcén, non hai arcén, entón os coches pasanche a 30 centímetros. Pero mira isto. Wow. A 29 km máis ou menos de Cafayate atopaste este sendero que se adentra en estas montañas, así que aunque vou un pouco xusto de tempo non podo evitar meterme aunque sea un pouco. La Yesera se chama. Espera, que hai aquí un cartel. Quero presentar a todo o mundo o sitio máis bonito no que eu estuve hasta o momento. Aparteime como media hora do camiño, que eso non está moi ben, pero bueno, eu fíxeno e conseguín ver isto.
Non sei se o sol permitirá ver. Mira, guau, non hai nadie. Mira, hasta a luna está aí. Flipa. A min, que alguén me explique como por esta pedazo costa abaixo, se non pedaleo, non anda a bici. Para. Ademais non pedalea despacio, pedalea bastante renxo. Mesma. Xa eu non estou moi entrenado, con esta maquinaria así tan boa. E pensei que non o conseguía, Costoume moito máis do que pensaba. Consello ir para lá en bus e volverse en bici, porque hai moitas máis baixadas vindo para cá. No mierda, iba a comer unhas empanadillas aí, está cerrado. Bueno, para lá en bus e para aquí en bici, porque hai muchísimas máis baixadas. O problema vindo para cá, que medio camiño topas o vento en contra, e ainda que vas baixando tens que pedalear porque te para o vento. Pero, sin duda, merece muchísima pena. Estou súper orgulloso de min. Este é muchísimo máis turístico. Eu creo que hai máis hosteles que casas. Bueno, aquí temos a iglesia principal. É moi chula. E xusto hoxe é o día da independencia argentina, día da madre patria. Entonces hai festa por todos os lados. Pois aquí tuveron como hai como un mercado e houve como unha competición de comida. E pagando unha entrada creo que podías comer bastante por moi pouco, probar un concurso de empanadillas era, sí. E podías comer un montón de empanadillas por 2 euros. Nada, eu cheguei tarde, nada máis casi todo levan carne, así que... mira, aí vese eso envolto aí, mira. Que está como envolto nunhas follas de millo. Teño ganas de probalo, pero casi todos levan carne. Pero sei de algún que non o leva, entonces nada, seguirei buscando. Vasija secreta. É un dos múltiples viñedos que hai por aquí por Callafate. E viñen a este en concreto porque me dixeron que era gratis e porque queda aquí ao lado da estación de bus e tiña que vir facer unhas preguntas. Normalmente costan entre 100 e 50 pesos, así que, aunque se queira ir a un dos do centro, tampouco é que sea tan caro. O que pasa é que estos están nas afueras, ten uns viñedos ao rededor, e os que están na ciudad no, bueno, no pueblo. Entonces, nada, normalmente incluyen unha cata de viño. Este non creo que incluya a cata de viño porque é gratis, e supoño que unha visita. Ai, mira que cuba, que me viña esa po jardín. Bueno, vamos a ver que se coce por aquí. Aí vai o can outro burro.